máis o rebaño que o individuo. Así son eles e así a súa forma de facer política. Se votades polo que de verdad queredes, as cousas van ir ben para este país e para todos e para todas. Eles teñen a razón da forza. Nós temos a forza da razón. Porque o inimigo está perfectamente claro. É unha cuestión de supervivencia. Temos que collelos. Temos que tomar por asalto pacífico mediante os votos San Caetano. Recuperar San Caetano para os cidadanos. E eles, meteros nun saco e volveros ao Amazonas. Porque no Amazonas, polo menos, hai peixes moito máis grandes que as pirañas que se comen as pirañas. Entón, acabaremos coas pirañas no uso. E aquí, si, non liberando tamén a Amazonia dese peixe carnívoro especialista en carne humana.